O Parque Natural do Complexo Dunar de Corrubedo e as Lagoas de Carregal e Vixán foi escenario hoxe dunha xornada de convivencia con persoal dos parques naturais de toda Galicia. O obxectivo deste encontro, organizado co gallo do Día Mundial do Medio Ambiente, era crear un espazo onde os axentes encargados de protexer e preservar estes recursos naturais puideran intercambiar experiencias ao tempo que poñer en valor o seu traballo. A Conselleira de Medio Ambiente, que presidiu a xornada, destacou o esforzo inversor que está a realizar o seu departamento para a mellora dos parques naturais, non só con actuacións na súa contorna e dotación de servizos, senón tamén coa reintroducción de especies de flora e fauna ameazadas. Fixemos obras recentes nos aparcadoiros de Olveira e do Vilar para facilitar tamén que as persoas se acheguen ao lugar. E aquí temos a nosa tartaruga europea, que comenzamos con 3, xa temos microchipadas 50, pero temos sobre unhas 130. Tamén son traballos que facemos con grupos de investigación, son traballos que facemos a universidade. En total, uns traballos están concluídos, outros continúan e, como vos dicía, 460.000 euros entre este ano e o próximo. Na actualidade, o 42% do territorio galego está amparado por algunha figura de protección, mentres que o 12% da superficie da comunidade está incluída na Rede Natura. Daí, a importancia de compatibilizar a súa preservación cun uso público sostible.